entre 1900 e 1981 a saída neta de galegos e galegas foi de máis de 825.000. Desde 1936, máis de 14.000 persoas foron represaliados e represaliadas durante a Guerra Civil Española. No 2001, fíxose un reconto de 2.114 exiliados por esa guerra. Todo isto sen contar o sen número de migrantes que terían que ser tildados e tildadas como tal, ademais de ser emigrantes por centos de miles. Hoxe en día existen na Galiza 244.800 parados e paradas. O 92,2% do traballo é temporal. As asalariadas galegas gañan un 24% menos que os asalariados homes. Entre 2003 e 2010, máis de 315.000 galegos e galegas marcharon traballar a outras comunidades autónomas e a metade deles foron menores de 30 anos. 500.000 galegos e galegas viven baixo un umbral da denominada pobreza. E un 21% dos nenos e nenas ocorre o mesmo. 3.000 casos de violencia contra as mulleres no ano 2014, 7 desafiuzamentos ao día, o país dos 10.000 ríos e rías contaminados, máis de 11.000 kilómetros cadrados de superficie forestal queimada desde 1978. Nese ano aprobouse a Constitución e Estatuto de Autonomía. Hoxe máis do 60% dos actuais votantes non as aprobaron. Case 5.000 persoas perderon a vida no 2014 tentando cruzar diversas fronteiras no mundo. O 25 de xullo é verán. E hoxe 17 o día está dedicado por parte de academias e gobernos o número 52 na lista das letras. Pero nós hoxe quixemos sublinhar os números.